Estamos creando tensión, subindo a expectación, son técnicas de rolda de prensa. Colocamos os micros, por favor. Bos días, comparezo diante vosa para dar relación do tratado hoxe na Xunta de Goberno desta mañán. Tedes aí un pequeno resumen. No punto 1 é unha solicitude de licencia para rehabilitación e segregación de vivenda en Cardenal Pallá que se autoriza. Punto 2, aceptación da cesión de viario e concesión de licencia tamén para a urbanización e edificación dunha vivenda na Rúa Canteira, que tamén se acepta, se autoriza, perdón. O terceiro tamén autorización para a reconstrucción e consolidación dun muro na Rúa Ponte Pedriña da Riba. A cuarta é a denegación dunha solicitude de segregación de parcela porque a parcela está en solo rústico e a lei do solo de Galicia non permite a segregación nese ámbito urbano de parcelas. O punto 5 é a estimación do recurso de reposición presentado por Breves sobre a devolución dun aval constituído no ámbito do SUM 35 actual SUB 18 Caneiros Boixaca. Hai 15 anos esta sociedade mercantil depositou un aval bancario para responder das obrigas urbanísticas que se derivasen do desenvolvemento daquela chamado SUM 35 e como xa vai varios anos sen que se iniciase o procedemento desde o Concello, pois entende que é razonable devolverlle o aval para que non lle supoña custo á empresa. O punto 6, iniciamos o procedemento para determinar si as sentenzas que tedes referidas no resumo, que son as relativas á sede do Parque de Bombeiros de Salgueiriños, se pode derivar algunha responsabilidade tanto do contratista como do arquitecto e que o Concello poda reclamar danos e perxuicios. Isto non indica que exista esa responsabilidade, senón que se abre expediente para estudiar se existe ou non diante do volumen que xa coñecedes de pagos que tivo que efectuar o Concello sobre esa obra sen rematar. Punto 7, damos conta ou se axudica o contrato de servicio para a execución de operacións de conservación, reparacións, pequena reforma de diversos edificios e instalacións dependentes do Concello de Santiago, que se axudica a empresa Espina Delfín por un importe de 630.800 euros para o 2017 e principios do 2018. Aquí é onde van recollidas todas as obras de mantemento tanto de educación como de cultura, de deportes, etc. E que xa creo que deron conta os distintos concelleiros sobre elas. O punto 8 é un beneficios fiscais que se lle conceden a unha familia numerosa en relación ao IBI. O punto 9 desestímanse as alegacións presentadas pola empresa de catering Perea Rojas e se inicia o expediente contra a decisión da prohibición de contratar, porque se vos lembrades daquela, Perea Rojas foi a xudicataria inicial do contrato de atención aos comedores escolares e renunciou unha vez que foi axudicado, co cal, evidentemente, incurriu en perxuicios graves para o Concello e por iso se abriu dito expediente contra o que alegou e non se lle aceptaron as alegacións. Logo, no ámbito das urxencias, aprobamos a programación e os prezos públicos das actividades na rede de centros socioculturais do Concello neste primeiro trimestre, de xaneiro ao 31 de marzo, no que o gasto ascende a 35.000 euros e prevemos un ingreso por estes precios públicos de 14.497.
O segundo urxencia é a proposta de concelleiro delegado de Medio Rural, Rafa Peña, e aprobamos o expediente para a mellora e rehabilitación de pavimentos en varias das parroquias en Santa Cristina de Fecha, Grisoa, Verdía, Nemenzo, Busto, Barciela, César, Carballal, San Caetano e Laraño, por valor de 169.365,59 euros máis IBE. Punto 3 das urxencias, tamén é outro expediente de obras de mellora de pavimentación noutras parroquias, neste caso en Encesta, Villestro e Oeixo, por valor de 141.897 euros sen IBE. O punto 4 das urxencias é a aprobación do expediente de concesión de postos da nave 5 da Praza Basto Santiago, inicia esa apertura ao procedimento de adxudicación de 7 locais, cada un co seu distinto canon, que quedaron no seu momento sen adxudicar. Quero lembrar tamén das propostas que se presentaran na primeira licitación, hubo 4 que quedaron fora por defectos de forma, e entón así facilítase a oportunidade de volver a solicitalos. E por último, unha proposta de políticas sociais no que adxudicamos o contrato de implementación do Programa Municipal de Apoio para a Inclusión Social por valor de 32.500 euros que se adxudica a empresa Recursos Galicia. Con isto foi o que fixemos o que aprobamos na Xunta de Goberno. Preguntas? En canto dos centros socioculturais, para cando está previsto o contrato? Porque a ver, 4 anos está sen ele. Centros socioculturais. Pero da tramita... Vale, estaba pensando ahora mismo en Espina e Filho o contrato de mantemento dos edificios. Perdón, pois non teño ahora mismo os datos, non é algo que le veu a responsabilidade, deberíase preguntar ao concelleiro correspondente. O tema da nave 5, que prazo ten o procedimento? Home, supoño que o prazo estándar, a ver, tense que publicar o anuncio, abríase mínimo son 15 días, sino un mes para que a xente presente propostas, a partir de aí entra no proceso de adxudicación, de baremación e tal. Non é un prazo pechado, pero bueno, dura máis dun mes, mes e medio, 2 meses vai durar. Si todo vai correctamente, claro. Xa sei que a vos gustame moito os plazos, pero as cousas destas de tramitación administrativa é bastante, por non dicir imposible, dar un prazo, porque depende de moitas variables, incluídas variables que están fora do control do Concello, que é como presenta a xente a documentación. Pero houve algún cambio nos preços? Non. Non hai ningún, insisto, 4 desas solicitudes se desestimaran por defectos de forma. Creen que desta vez irá? Confiamos que sí, confiamos que sí. No punto 9, a desestimación das alegacións do tema dos comedores, isto entón supón que esta empresa en tempo non vai a poder contratar No momento que se peche o expediente, a proposta de servicios xurídicos que 2 anos. 2 anos non podemos ver as candidatos. Co Concello de Santiago. É a única que terá esta prohibición de todas as que planifican. É a única na que por agora se pechou o expediente. Bueno, non se pechou o expediente, estamos neste punto da tramitación do expediente. As AMPAs agora están enviando noticia aos pais para ver como funciona o servicio de comedores. Se volve a falar da posibilidade, ahora gestionado polo Concello, de que o Bordo case persistino que debía de ser unha cuestión da Xunta. Non sei se hai algún avance nese sentido, de contacto. Non, ben, como sabedes, esta semana mantiveron unha xuntanza o concelleiro de Educación e o alcalde co conselleiro de Educación en San Caetano. Bueno, foi un dos temas que trataron, pero se hai algo que comunicar ao respecto xa fará o concelleiro no seu momento. Eu queria preguntarle por outro asunto. Os artesanos que poñen os postos na rúa, sobre todo na zona bella, iniciaron unha campaña de recollida de sinaturas en Change, porque din que a partir de abril o Concello lles vai a prohibir desenvolver esta actividade. Eu queria saber cal é o motivo desta prohibición, porque viñan facendo, entendo que con permiso... Non
non é así exactamente. O que fai o Concello, o sea, o sistema que hai actual e que ven de gobernos anteriores, fundamentalmente que comenzou no 2014, inicialmente só había autorizacións para digamos, actividades artísticas, entendidas como teatro, mimo, música, e pintores e debuxantes que pinten e dibuxen na rúa, músicos, etc. E no ano 2014 se empezou, non sei con que criterio, a abrir a man e deixar entrar a artesanía no concepto máis amplo da palabra. Nos, pois, por non causar un estropicio tampouco, mantivemos ese criterio, pero sabendo que hai que acoutar e reorganizar toda esa actividade. Hai artesanías e artesanías, hai cousas admisibles, cousas non, hai que reestudar os espazos e o único que se lles comunicou a xente que ten permiso para este trimestre é que ao final do trimestre, o sea, a partir do 1 de abril, non se mantería o mesmo sistema, nas mesmas condicións. E agora estamos traballando, de feito estamos traballando, xa falamos con xente do colectivo, en chegar a un consenso sobre como podemos reorganizar estas actividades e fundamentalmente definir que é artesanía e que valor engadido aporta á cidade culturalmente. Así que non é que se vaya a prohibir a artesanía, vaise regular e reorganizar como se distribúe e como se aplica na cidade. Entón, algúns dos que están agora sí que o mellor van a poder seguir. Sí, sen dúbida. E outros a mellor non. Quería preguntar por outra cuestión. Dende hai unhas semanas se están facendo obras na estación de tren. Non sei que se está facendo concretamente, se nos pode explicar un pouco. Non. Como sabedes, eu me desplazo en bicicleta normalmente, entón a estación de tren piso a pouco. Pero a verdade é que non o sei. Sobre o tema do frío, como foi esta noite? Sabemos que Moi fría. sei que foron máis enteito o albergue que o día anterior, entón non sei se hubo que recoller. Sí, recolleuse como as 2 ou 3 da mañán unha persoa senteito na zona da Praza de Vigo e se trasladou ali. Tamén foi a noite que hubo que botar máis sal en distintos puntos da cidade, porque realmente foi a noite máis fría que levamos neste ano. Hai zonas, xa na zona de Lavacolla por ali, que estábamos a -5 na madrugada. Pero bueno, non hubo tampouco máis incidentes, nin accidentes provocados por xeadas, nin nada disso. Creo que se actuou con dilixencia, cubriuse con sal todos os puntos conflitivos e atendeuse a xente senteito como establece o protocolo, vamos, non hai maior novedade. Mais cousas? Pois, moitas grazas e bons días.